Boas a todos e a todas. No día de hoxe imos falar sobre a obra poética de Ramón Otero Pedrallo, centrándonos concretamente na homenaxe á literatura galega que fixo patente a través das súas poesías. Comezamos lembrando que Ramón Otero Pedrallo frecuentou na súa obra todos os campos da literatura, dende a poesía a novela ata o teatro e o ensaio. Pero no que respecta á poesía, antes da Guerra Civil, Otero Pedrallo só publicara uns cantos poemas dispersos. Despois da guerra, a situación muda e publica en distintos medios poemas moi diversos, algúns solicitados por amigos para conmemorar algún feito, pero sempre se resistiu a publicar un libro de seu, ou que alguén recollese nun volumen os seus versos. Neste traballo intentaremos realizar unha breve análise da gran homenaxe que, na súa poética do Otero Pedrallo, se fai da literatura galega, dos seus máximos representantes, das institucións, a defensa da lingua, etc. Seguindo unha liña cronolóxica, atopamos claras alusións á literatura galega, no seu poema A cova de Rosalía, escrito en 1931, e que representa unha homenaxe a esta gran escritora, persoa moi admirada por Otero Pedrallo. Tanto foi así que, hai máis de 90 anos, en 1929, Ramón Otero Pedrallo ingresaba na Real Academia Galega, cun discurso titulado Romantismo, saudade, sentimento da raza da terra en Pastor Díaz, Rosalía de Castro e Pundal, no que afirma: entrar na obra de Rosalía é como entrar ao atardecer no xardín deixado dun pazo. Un ano despois, en 1932, atopamos unha alusión ao padre Feixóo e a Valentín Lamas Carbaxal, nunha poesía dedicada a Ourense, a súa terra. A presenza do padre Feixóo e Valentín Lamas Carbaxal está claramente justificada pola abosa produción bibliográfica do Museo da Cultura Galega. Coñecemos ademais que Otero sobre Valentín Lamas Carbaxal no ano no que o Día das Galegas, 900. No seu poema Estadea, o pranto polos seminarios galegos, escrito en 1936, fai alusión desta institución. Tras anos de actividade, foi desmantelada polo novo réxime xurdido da sublevación militar do 18 de xullo. E esta Otero Pedrallo deste instituto cultural. Falou no seu dos intelectuais galegos da xeración Nós, das Irmandades da Fala e os membros máis sobresaíntes dos distintos círculos da erudición galega. Atopamos o nome de Vicente Risco, Florentino López Coivillas, Xosé Filgueira Valverde, Pouza Brei, Otero Pedrallo, Iglesias Vilarelle, Parca Pundal, Xesús Carro, Luis Iglesias, entre outros. Será no ano 1942 cando Otero Pedrallo escriba unha epístola a Filgueira Valverde, en forma de poema. Volverá a facelo en 1944 e 1946. De Filgueira coñecemos que foi un erudito moi avanzado a pesar da súa idade. Con 17 anos participou na fundación do Seminario de Estudos Galegos, en 1923, xunto a outros intelectuais da talla de Castro e Pouza Brei. Así mesmo, formou parte do grupo que creou a entidade sucesora do Seminario de Estudos Galegos, o Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento. A día de hoxe atopamos un libro que recopila as 300 cartas de Filgueira Valverde e Otero Pedrallo. A través desta obra coñecemos que o 4 de xaneiro de 1927 Filgueira Valverde é quen lle escribe unha carta a Otero Pedrallo para solicitarlle un traballo no Seminario de Estudos Galegos. Esta é a primeira misiva coa que comeza este epistolario e que se conservan, respectivamente, no Museo Provincial de Pontevedra e na Fundación Penzol de Vigo. As cartas amosan unha relación moi afectuosa e abordan múltiples temas, desde os de índole persoal, como poden ser as felicitacións do Nadal ou por celebracións familiares, como os nacementos dos fillos de Filgueira, a outras sobre a intensiva actividade cultural que ambos desenvolveron, incluindo traballos en común, como o estudo da historia de Galicia.
Desde 1929, Otero foi membro da Real Academia Galega, polo que tampouco de extrañar que en 1945 escribira un poema adicado a esta institución e a algúns dos seus compoñentes, como por exemplo Antón Losada, Vilar Ponte e Salvador Cabeza de León, un dos membros fundadores da Real Academia Galega. Facendo un percorrido histórico, vemos que entre os anos 1942 e 1977 a Real Academia Galega pasa polos denominados os anos escuros, polo que este poema de Ramón Otero Pedrallo pode considerarse unha homenaxe a esta institución. Tras a Guerra Civil, a Academia entra nun estado de semiclandestinidade, moi próximo ao da súa desaparición definitiva, sometendo a silencio, exilio ou morte a parte máis consciente do galeguismo republicano. O réxime franquista só tolera unha continuidade simbólica testemuñal da Academia, que non volve constituírse formalmente ata o ano 1943. Maila todo, a entrada na Academia de Intelectuais procedentes do chamado Grupo Galaxia daralle un novo punto á institución. Así, por iniciativa de Francisco Fernández Rego, Manuel Gómez Román e Xesús Ferro Couselo, dá comezo en 1963, durante a presidencia de Sebastián Martínez Risco, a celebración do Día das Letras Galegas. Desta maneira, e coincidindo co centenario da publicación de Cantares Gallegos, inaugúrase a competición máis importante da nosa cultura e de maior repercusión social. Seguindo o noso percorrido pola xeografía poética de Ramón Otero Pedrallo, atopamos en 1945 outra epístola en forma de poema, esta vez dirixida a Quirós Alvariño. Non era raro que os autores así se relacionasen, sendo o propio autor de Cómaros Verdes, primeiro libro importante da posguerra, o que inclúe unha epístola, neste caso dirixida a don Ramón. Como curiosidade, indicar que Otero propuxo a Aquilino para a RAG en 1949 e fixo o discurso de contestación por parte da Academia o día do seu ingreso. Como resposta a unha carta de Otero gabando a súa versión o galego das Odas de Horacio, escribe Aquilino outra misiva versificada, titulada Epístola a don Ramón. En 1953 será Fernando del Riego citado nun dos poemas de Otero. A relación entre estas dúas figuras fundamentais do galeguismo do século XX era moi estreita e foron amigos durante máis de 40 anos. Coñeceronse o 25 de xaneiro de 1932, nunha sesión ordinaria da Comisión Directora do Seminario de Estudos Galegos. Desde aquela compartiron durante anos a entrega polas letras, a literatura e a cultura galega, en especial pola lingua. Traballaron xuntos nos principais proxectos culturais e políticos de preguerra e colaboraron co entusiasmo e teimosía na recuperación do noso sistema literario tras o golpe de Estado do 36. O Seminario de Estudos Galegos, o Partido Galeguista, Ultreia, a Editorial Galaxia, a Revista Grial, a Fundación Penzol, viron como estes dous grandes das nosas letras compartían ideoloxía e dinámicas de traballo. Froito desta relación, anos despois, xorde un episodio editado pola Real Academia Galega, titulado Rexistros no Vento, que reúne máis de 450 documentos que permiten profundar na estreita relación destes autores. Será en 1954 cando Otero lle adique 5 versos a Raimundo García Domínguez, Borobó, quen durante a Guerra Civil defendeu en todo momento a legalidade republicana, chegando mesmo a loitar neste bando contra a ofensiva falanxista e a estar preso por este motivo. De Borobó sabemos que unha vez rematado o conflito bélico participou na reconstrución da Fronte Popular na clandestinidade. Xa por este tempo, comezou a destacar polo seu labor xornalístico, mas en todo momento, as franquistas o vixiaran de preto.
A súa vida xornalística usou pseudónimos como Xulio Sierra, Raimundo Solano, Don Galego, etc. É un heterónimo esconde trotskista, depurado e estadista. Podemos decir que a admiración dos escritores era mutua. Así, no ano publicado 18 de abril de 2002 no xornal Viveiros, Porobo decía: "Eu escribía en castelán. La noche, o que quería escribir en galego. Nese tempo, das 6, cando empezaba o xornal, o máis histórico, o máis importante, con o Pedrallo escribindo no Pedrallo, e seguía 2 anos. Pedrallo non entendía a non selo que quería ser. Inventaba unha linguaxe básica, e sempre inventando. A teoría de área. Augusto María Casas foi un poeta vanguardista, membro do Seminario de Estudos Galegos, que colaborou con numerosas revistas e xornais. En 1932 publica a editorial Nós o seu primeiro poemario en lingua galega, O vento sebrel. En 1950 publica Iso foi do río. O poesía Otero Pedrallo. Celso Emilio Ferreiro Míguez foi un escritor e político de Celanova que estivo encerrado no mosteiro de San Rosendo por criticar o réxime franquista. Este poema, Otero Pedrallo loa o poeta co que mantiña unha gran amizade. En 1958, Otero Pedrallo escribe Boca Ribeira, poemas para ler e queimar, no que se fai referencia a diversos lugares situados na provincia de Ourense. O Ribeiro é unha comarca ourensá onde hai o coñecido do Ribeiro. Otero Pedrallo dedicou este poema de 1958 a Junqueira e Castro polo seu amor á vida. María Pedrallo foi editor, escritor e arqueólogo que traballou con personalidades como Álvaro Cunqueiro ou Otero Pedrallo na recuperación da cultura galega e na difusión do galeguismo durante o franquismo. En 1950, Otero Pedrallo escribe esta oda dedicada del Riego. É unha versión da obra de Rubén Darío, co mesmo título. Nela trátase cun ton humorístico o seu amor pola gastronomía. Por último, o poema Invernia, Otero Pedrallo contra a estación de outono en Galicia. E aquí a nosa clase poética de Otero Pedrallo. Todas as obras citadas con anterioridade nesta presentación foron reunidas e publicadas nun único volumen, publicado por a editorial Asia nunha edición de Jesús Alonso Montero, libro no que se reúnen ademais outros inéditos do autor. Así todo, tal e como advirte a introdución, este volume non ofrece a obra poética completa de Otero Pedrallo, aínda que recolla a totalidade das súas obras, pois non se inclúen poemas incompletos ou en fase de borrador, que constitúen unha cantidade certamente importante. Concluímos afirmando que a obra poética de Ramón Otero Pedrallo é unha obra rica e multiforme, xa que tal e como se amosa neste libro, tamén escribiu poesía en castelán e outros poemas traducidos doutras linguas, como o latín, o francés e o alemán. E só nos queda transmitir o noso agradecemento a todas as persoas que adicastes un intre a escoitarnos. Moitas grazas.